un sorbito de champán, brindando por el nuevo amor, la suave luz de aquel rincón hizo latir mi corazón. Es tan fácil recordar siempre que vuelvo a brindar con un sorbito de champán, brindando por... Boas tardes, noites, señor presidente da Diputación, don Diego Calvo, señora diputada galega, dona Natalia Barros, señoras e señores, e como máis me gusta dicir, amigas e amigos. Música, danza, palabra e imaxe son os pilares dunha montaxe feita sinceramente pero moi voluntariosa. É unha montaxe en pildoriñas, en doses pequenas, que tratamos de que sea ágil, dinámica e que esperamos conseguir o objetivo. Pero para conseguir o objetivo necesitamos que todos vostedes desde xa se poñan en situación. Sobre todo, vou a dirigir aos máis veteranos, pero hai xente nova aquí, ao galego, e, en fin, que entendan as alusións aos maiores que van a reducirse, porque as orquestas das que vamos a falar muitas veces están referidas aos anos 40, 50 e demás. Decía que tiñan que ponerse vostedes en situación, facer unha gran confesión á nostalgia, porque non olvidar a que está caendo por aí fora, polo menos durante un ratillo, parar o reloxo e revivir situacións, emocións, pasións vividas nun tempo xa transcorrido, pero un tempo que é noso, que nos pertenece, é un tempo que queremos hoxe aquí recrear. Así que, amigas e amigos, comeza a festa. orquesta que soaba, a música que soaba, imagino que máis de onde daría a aplicación de marcarse nos compases, eran os colegas. E a peza en forma, e debut en forma. Unha peza clásica, moi celebrada, moitas veces interpretada nas festas, popularizada pola Internacional Orquesta de Vigo, pero que neste caso estuvo magistralmente interpretada por Suárez. Ben, agora vou a presentar ao condutor o mestre desta ceremonia que nos une. Foi e un crack no mundo da comunicación galega, premiado en distintas ocasións. Xunto con Matías Prats, Júnior, foi dos presentadores informativos que máis tempo se mantivo en pantalla.
foi tamén cronista do Deportivo da Coruña na súa etapa máis esplendorosa, cronista de luxo, que digo de luxo porque compañeras e compañeros e seguidores recoñecenlle unha maneira de traballar, un estilo moi peculiar, moi culto, moi metafórico, moi literario a veces. Non en vano, cando seguía ao bar aquí en Ferrol, apodábano como o poeta de Punta Arriba. Ben, foi tamén, aparte de moitas virtudes profesionais que non vou a narrar aquí, só un repaso así sobre por encima, é un showman. É unha persoa que me ten confesado a mí que era feliz facendo sorrir os demais. Unha imaxe que contrasta con aquel gusto parlante, que son todos os que presentan informativos, e que reflexa a unha persona con un gran sentido de humor, por tanto, unha persona xenerosa, boa e xenerosa. Pero aparte, personalmente, permito unha licencia, é un amigo da alma. Xa dixen noutro acto público no homenaxe que me rendiron no Pazo de Nunca, no mes de outubro de 2010, e repetirei no cantas veces sexa necesario. Pero que pasa cos amigos da alma? Que os escutamos sin consideración. Por iso, porque eu pedí, bueno, é porque tamén nos, de aí ao lado, da outra banda, de Maniños, está hoxe aquí Joan Barra, que está o reunido con nosotros. Esta presentación do caderno de orquestras de baile de Ferrolterra. Eu agradezo moito a organización e a miña participación esta noite, porque senón isto convertiríase nun monólogo de mar. El sol. Por eso, a miña presencia simplemente vai servir para que isto, en vez de ser un monólogo, sexa un biólogo entre os dos. Bueno, eu lle agradezo todas as lindezas que me acaba de dedicar, sempre exageradas, pero esqueceuse dunha faceta para mí moi importante, porque eu podo decirles que eu fui músico, ou ao menos intentei. De feito, xa desde o berce, miña nai e os pais encargáronse de que eu tivera un grande amor pola música. De feito, miña nai todas as noites, xa de pequeno, cantaba pola noite. As nanas, e outra noite, e outra. Hasta que lle dixen que prefería que me pegas. Bueno, teño coitado outras veces que esta ilusión dos meus pais, porque eu fora músico, incluso meu pai, miña nai, parece que moi mal aquelo, e meu pai segueu insistindo, non? E de feito na casa tiñamos un piano, estamos de vos, seguramente yo contéis. Tiñamos un piano, e meu pai quería que eu aprendera a tocar o piano. Contratou a un profesor, deron unhas clases de piano, e cando ele considerou que eu xa tiña un certo nivel, convidou a casa a xantar ao director da Orquestra Filarmónica de Galicia. E xa despois do xantar, na hora postreira, é dicir, aos postres, dixolle meu pai, dixe, mire, director, me encantaría que escoitara o rapaz executar a quinta sinfonía de Beethoven ao piano. E dixo o director, encantado. Pois o piano decía ni clon, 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 e cando máis ou menos pola metade, fixeu que meu pai se acercaba ao director e lle decía, director, que lle parece a execución? Dixo o director, hombre, Pablo, a execución parece moi forte. Eu creo que con un par de hoxes aquí non se han de seguir bastante. Ainda así, seguir con os recursos de piano e unha sorte, un privilexio de poder actuar no Teatro Cobre, nun concerto. O que pasa que, nada máis, me sentei na bancada, diante do piano, que chamábamos o galiñeiro, se escoitou unha voz.
e dixo: "Vínganos de Maniño!" Eu volví e dixo: "E ti por que sabes que son de Maniño?" Porque todos os pianistas, cando se sentan ao piano, collen a bancada e a xuntan co piano. E os de Maniño son facetes ao revés. Sentade e logo tirades. Bueno, non vou a contar, verdad, toda a miña carreira artística, musical, porque estamos aquí para presentar esta iniciativa do Clube de Prensa, editor do caderno, este do que les falábamos, que as orquestras de baile de Ferrolterra, do que son autores o meu amigo Rayalma, como decía Man, e tamén o ex-vocalista Juan Díaz Fraga. Pero a mí gustaría preguntarle a Man, que fai un xornalista como a ti nunha iniciativa musical como esta? Bueno, pois eu estou cumprindo, amigo que Dios manda, un objetivo, un bello objetivo que é homenaxear ou fomentar a homenaxe ás orquestras de baile de Ferrol. Ao longo do tempo foron moitas e de calidade. Eu creo que Ferrol é unha cidade, como creo que iso xa é un dato objetivo, que ten unha gran sensibilidade musical. Ferrol ten públicos para todos os xéneros musicais: clásica, zarzuela, jazz, gospel, rock, por suposto. Hai público para todo, hai unha gran sensibilidade para a música. E iso tradúcese tamén no número de orquestras que hubo desde o ano 30 hasta os nosos días. Orquestras que tiñan moita sona, tiñan fama. Tamén as había unha outra urbe galega, pero contáronse os dedos das mans. Tenemos en Pontevedra a Florida, por exemplo, os foceiros con vecinos que han visto o seu acordeón. Tiñamos na Coruña os satélites, os Santo Mariaínos e os trovadores, con inesquecible Puxo Boedo. Pero aquí tiñas que tomar alento para recitar os nomes de todas as orquestas porque eran moitas. Orquestas que viaxaban por Asturias, por a provincia cantábrica, por interior hacia León, por toda a xeografía galega, incluso algunhas que chegaban traspasar as fronteiras galegas, españolas, e ter prestixio internacional. Por lo tanto, isto que parece que podría ser que nos juntamos aquí para recordar os abuelitos, e entonces vamos a recordar, eso está ben, pero eu o que quería era poñer en valor un patrimonio cultural e artístico, música e arte, como son as orquestras e as agrupacións musicais de Ferrolterra. Poñelo en valor porque, ademais, as orquestras de Ferrolterra tiveron un peso específico na socioloxía ferrolana, na comunidade ferrolana. Un peso específico, sobre todo, na etapa da posguerra, etapa difícil, etapa de necesidades, entón, incluso os profesionais resistían situacións que eran casi heroicas, non vamos a contar o anecdotario, os barcos que levaban un carro de vacas, etc., e soportaban todas esas precariedades que había, que eran capaces de aguantar o tipo e de actuar aí donde os chamaban. Alonguei un pouco, pero tiña interés en facelo, porque estou aquí, primeiro, porque fun tamén un admirador, pero os cuestións personais non querían. Eu, como todo o mundo, pois canta xente se enamorou, ligou, casou, apasionouse ao ritmo destas orquestas, pois tamén lo voy a agradecer. Bueno, pois con Man imos ir mergullándonos nos contidos deste caderno que hoxe presentamos, e que mellor que seguir facendo con máis música e máis baile. Solamente una vez amé la vida, solamente una vez y nada más.
Solamente una vez en mi muerto brilló la esperanza, la esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Una vez nada más se entrega el alma con la dulce y total renunciación. Y cuando este milagro realiza el prodigio de amarse, hay campanas de fiesta que cantan en el corazón. Pois esa voz que escoitábamos, hola, esa voz, como que se facían os vocalistas, ¿no? Sí, ¿no? Esa voz que escoitábamos, os máis talludiños xa seguramente a recoñecerían, era de Juan Díaz Fraguela, o que mencionaba antes como coautor deste caderno. Un ex vocalista de orquestas tales como a Bellas López, a Rosaleda ou Gran Casino. Sin Juan Díaz Fraguela, esta iniciativa non sería posible, porque foi unha peza clave na concepción deste caderno xunto con Mangas. Por eso, queremos convidar a Juan Díaz Fraguela a que comparta con nós este escenario. Bueno, nun principio, supoño que foi un traballo de moito labor, non? O recopilar, o volver a recoller tantas testemunhas, sobre todo gráficas e sonoras, non? De aquela época triunfadas como vocalizadores. Por supuesto que sí. Pero foi unha labor moi grande para mí, porque retomei a confianza, a amistad que era que tiñamos con xente que facía moitos anos que non vía. Foi unha satisfacción moi grande que volvería a facer. Tendo en conta de que o que máis labor me levou foi a identificación dos músicos. Porque cheguei a un músico precisamente e dixen, oye, fulano, traigo aquí unha fotografía de unha orquesta para que me identifiques os componentes. Conoces algún? Pois non conozco ningún. E ese que está aquí tampouco, perfecto de ti, pues, imagínate o claro que me costó identificar a toda a xente que gosta das cosas. Bueno, ese Juan ven casi calcado a como se vestía vocalistas do que. E man e decidimos, como homenaxe a eles, poñernos tamén unha paxariña desta, porque estamos tamén nunha gana. Pero a mí chamaba moitísima atención o repulsente que eran a maior parte dos traxes e da vestimenta que tiñan moitas orquestas, algúns casi que para lá e non con... Por exemplo, nas que ti estivete, canto vestía que? Porque eu teño entendido que algo combinades para acordar, non? Sí, bueno, normalmente tiñamos un baúl con dos trajes, pero de non facíamos caso. Cambiábamos chaquetas con pantalón e combinábamos, porque non había medio para tampouco moitas cosas. Vimos cosas, tampouco para levar un baúl moi grande. Entonces, nos evitábamos hacer dos trajes normalmente. Non sei se mal. Sí, eu quería decir, recalcar que o traballo de Juan Díaz foi decisivo para este caderno. O pasear as rúas, como o vía eu, que pasea moito, pero bueno, paseaba traballando, cos álbumes baixo do brazo e facendo o que agora acabo de decir. Oye, ven aquí, quen é este, quen é o outro, identificando todas as fotografías. Ese é un traballo que é decisivo nesta obra, e quero recoñecerlo, porque ademais dese traballo tamén quero recoñecer que tivo moita paciencia, porque ele era o que daba cara con os familiares, amigos dos músicos que lle facilitaban fotografías, e logo viñan a mí
decía, pero mamá, esto hay que sacarlo para bien, decía Juan, yo estaba todavía en exercicio en la dirección del diario Ferrol, decía Juan, que muy poco, tengo que atender a esto y tal, no te preocupes, esto va a salir, pero tuvo una paciencia, nos han pasado por su lado. ¿Qué quería, Juan? Relatar una anécdota que no le conté a él, que somos ya amigos desde fai anos. Estaba Juan Díaz, non sei se a orquesta era Gran Casino Velho, tocando en Covas no campo das Cabazas. No verano, ali xuntábamos unha pandilla bastante numerosa, uns 20 ou 30 mozos e mozas, e ese día da festa, cando éramos polas casas dos nativos, comendo e bebendo. De modo que cando chegamos á festa, ás 11 da noite, estaba xa a orquesta en función, e nosotros puxémonos nun alto, nun outeiro que había enfrente ao palco da orquesta e empezamos a cantar, a berrear as típicas cancións, a xente que non está media colocada, e eu vía que Juan desde ali bocábanos unha sollada e dicía, Dios, se os mirados mataron. E, oye, hai que parar en algún momento que a orquesta vais a falar, eu xa estou vendo o vocalista que dice, entonces os colegas ainda o facían peor. Entonces decidimos seguir por ese camino, pero nunha destas Juan pasouse e dixo, acabou a pez, esos gamberros que están en la parte alta trasera, a ver si hacen el favor de callar, que están estorbando y no dejan escuchar y bailar a la gente. Entonces, bueno, dijimos, oye, en fin, hay que parar esto ya está ben, a xente está separando, y, bueno, ao final, a resposta ainda foi outra cantada, pero logo despois fomos diluindo e a orquesta pudo cantar tranquilamente. Querido Juan, aquel gamberro, un deles, era eu, que son ahora unha amiga. Pois moitísimas gracias, Juan, por a tua generalidade e tamén por esa mostra do teu talento, porque sabemos que esta grabación que escoitaron para aquel momento se fixo aí moi poucos anos. Eso ven demostrar que Juan é que este vocalista como aquilo que se dice objetivo, recibo. Por eso, muchísimas gracias. Con todo cariño a los fines. Non pode ser de outra forma, con máis música e máis notas. Así con esta emblemática obra da orquesta de Pérez Prado que pasaba por aquí e nos dirixiu esta peça, imos presentarles a vostedes e queremos que compartan con nós tamén en escenario o director da revista Caderno Ferrol Análisis, o profesor Montero. Non só da arte das letras, que é obvio, tamén da espiritualidade
espiritualidade da música, incluso neste caso das orquestras, que alguén di que é unha arte menor, cousa que non considero. A literatura temos un encanto importantísima, pero esta faceta das orquestas, que falo desde a perspectiva e a óptica dun rapaz que foi de festas, no seu povo, na súa xuventude, é unha cultura, foi unha cultura para todos nós, para a nosa xeración, para as seguintes, sobre todo para as ascendentes, importantísima, e aprendemos de todo, aprendemos a divertirnos, aprendemos a ser civilizados, aprendemos a falar con unha rapaza, aprendemos a estar en grupo, a veces, por exemplo, o gamberro, pero bueno, tamén eso se enseñaba. En fin, eu creo que é unha labor importantísima. Todos os povos esperábase o día do patrón, as festas de verán, porque era moi motivo para respirar, para seguir, aqueles tempos, falando dos anos 60, en que non abundaban as diversións para a xente xoven. Pois aí ten a palabra para o público, profesor Montepa. Moi ben, pois... Moitas gracias. Simplemente quería señalar que, como saben, a revista Ferroanálisis publicase conjuntamente con un caderno. Vamos por número 26 da revista, este é o número 25 do caderno, ou un ano, o sea, todos máis tarde do caderno. Hablo os dous editos, o Club de Prensa de Ferrol, que é o pai, digamos, de todas estas publicacións que temos os que facemos, os lectores, pois moi a gala de que en Ferrol se fagan cousas tan ben feitas como esa, non digo por ser o director, que son accidentalmente, hubo outros directores da revista estupendos e seguirá habendo, porque isto ten que ser cousa de coller o relevo ao asunto. Simplemente quería decir tamén que este caderno é un agasallo ao público de Ferrol, sin ninguna dúbida, porque, como xa decía Man, é un documento histórico. Aquí, nas súas páxinas, en esas fotos, están as orquestas, a xente que dáse conta de máis de 100 orquestas desa época, un documento histórico con moita valía. É un documento de un gran valor sociolóxico, porque a través desas fotos vemos quenes fomos e como fomos, todo o mundo, aquel que serviu para nós de gran atracción, de gran interés. E tamén ten un gran valor, o documento que ten un gran valor sentimental, como decía Man antes, que non se divertiu como as orquestas, que non aprendiu a pasar ben as orquestas, a pasar civilizadamente bailando coas mozas da nosa idade, en fin, é todo tamén un laboratorio educacional ese mundo. Entón, iso van a encontrar neste libro que eu recomendo que non se perdan, porque, como decía, vai a ser moi utilidade. Ferrol, ademais, aquí acaba confirmando algo, que de todas as cidades de Galicia é, nas que tempos, como diseñaba bastantes tamén, a que ten máis cantidade de orquestras e de máis calidade. A cantidade e calidade vanse conjuntamente dese tipo. Así que nada máis que eu disfrute agora mismo que os sigan pasando ben nestes dous fenómenos de comunicación que temos. Moitas gracias. Sobre o interesante do caderno, pero a tua idea inicial non é un traballo tan antigo. E, por lo que te escoitei, das conversas que temos, eu que querías de ter este material coa chegada da música electrónica sobre os anos 70. Efectivamente, a miña idea era referirme concretamente ás orquestras de anos 40, 50. Aí figura 30, porque esa foto que está na
portada do caderno, esa foto dos anos 30. Non hai máis, ou menos, nós non nos chegamos. Vamos xa nos anos 40, con Trevor Lamas, etc. Pero esta foto, en concreto, é dos anos 30. Entón, eu queríame quedar con esas orquestas, incluso mellor exercer certo criterio selectivo e facer unha labor de investigación sobre esas orquestas, os músicos que os seus apelidos le daban nome ás orquestas, o Madre, de Berceiro, etc. Pero Juan Díaz apareceume, ao compañeiro de viaxe, felizmente apareceume e empezoume a inundar de fotografías. E eu dixen, isto xa supera pois o que eu tiña previsto, pero bueno, vamos a aproveitar todo este material, toda esta documentación gráfica que é información pura e dura, e vou a renunciar a facer algo de investigación porque me des un centro de pico de información sobre todo as dificultades que tiñan, porque eu encontraba os músicos e dicía, non, sou de Carmán, pero xa me acordo deste tamén, eu falo con fulano, e o fulano xa morreu, etc. Bueno, era unha labor difícil e complexa de facer investigación. Por lo tanto, ao final, sale este documento fermosísimo, porque é un documento gráfico que chega pola vista, que ten moita información, como digo, e, bueno, creo que a xente, sobre todo a xente da nosa época, incluso a nos nosos, porque xa se collen tamén conxuntos e grupos que algúns están en vigor. Pero, bueno, contestando a pregunta, Juan, efectivamente, non tiña que ver co que eu estaba pensando, co que realmente sabeu, que este é un traballo moito máis ambicioso, desde logo un traballo, eu creo que a primeira pedra, precisamente para poner en valor ese patrimonio que temos esta comunidade de Ferrolán, o ferroterreno, o de Agua Paradera, para, en fin, que quede aí para a posteridade. Se alguén quere continuar ese traballo, o allá, pois xa ten algo andado ou bastante. Pois que mellor, non? Que vedes unha escolma desas orquestas. Pois sí, vamos a ver unha mostra desas orquestas, non todas, por suposto. Quería antes, por si no olvido, porque xa vou maior, e tamén teño problemas de memoria, agradecer Juan Díaz, ten unha plena de xente, de personas que lle axudaron e que non quixo facer, está no caderno, con nomes e apelidos, non quixo facer aquí presente deso, porque se un pouco así. Eu só quero mencionar a familia Lamas, as fillas Manuel Lamas, Natalia e María, profesora María, Natalia, conhecen seguro moitos de ustedes, que é directora do Conservatorio do Museo da Coruña, presidenta da Amigos da Ópera, e unha muller comprometida social e culturalmente canto a transición democrática. Bueno, pois facilitaron un diario de Manuel Lamas, de onde se puiden sacar moitos datos e moi interesantes. O diario, era unha especie de diario, non era exactamente un diario que tiña, pois, as salas de baile onde iban, que números, que nomes se compoñían a orquesta naquele momento, en fin, canto cobraban, etc. Ten un montón de datos que aparecen un traballo que firon aí e que me forman de moito valor. Tamén quero estar por aquí, tamén agradecerle a Mari Carmen Malde, filla de Juanito Malde, que non só me dedicou o libro que ela fixo na memoria de seu pai, senón que tamén me facilitou material, cartéis, etc., que tamén lucen agora no caderno Ferrolanálisis. Bueno, sigo. Vamos a ver unha mostra das orquestras. Eu suxiro que se fixen, como é lógico, nas fotos que van a pasar por aí, pero que non perdan o oído, porque tamén é unha orquesta nosa, é unha orquesta daqui a que vai sonar. Oh,
esta orquesta que sonaba era la Orquesta Treu, por el manicero. Seguro que todos ustedes identificaron, desde luego a pesa de tamén a orquesta. Estou enchimado. Realmente, canto sentimento a través destas orquestas. Canta nostalgia, estas orquestas que marcaron a nosa unidade. Esas orquestas, as que bailamos, aquelas festas que tamén eran o epicentro dos nosos divertimentos. Decía aí un anaco, o profesor Pontefar, que aquelas festas serviron para, bueno, si ve que con un micro así é porque dixeron que non se ve moi ben. Entón copiei o modo galloso, igual, que pegalo aquí o rico. Por eso se está quedando calvo. Que emite algo raro. Bueno, decía, esas festas que nos marcaron, que comentaba o profesor Pontefar, que sirveu non só como divertimento, sino para saber que falar as mulleres, para entendelas, ainda que iso foi unha perda de tempo. Pero servían tamén para moitos outros que tiñan unha certa timidez, pois para soltarse un pouco máis. Non son malillos, son malillos, creo que o dixo man aquí, do outro lado da vida. E ali as festas, cando éramos mozos, tiñamos algunhas peculiaridades distintas aos dos povos do Río. Como é normalmente, ali en Mariños, bueno, nós traballábamos toda a zona, porque non había muita zona. Pero ali en Mariños nos sentimos moi protegidos e recordarán todos que, por exemplo, para poder bailar, tiñas que ter complicidade con outro amigo, porque as mulleres bailaban de dúas en dúas. Entón, para ir a pedir. Bueno, era a época da escolla. Unha palabra ten moitos matices, non? Porque lle quero falar das espigas de maízo que utilizábamos nós para ir a bailar. E que facían esas espigas? Pois, estábamos no grau, para non fora moi escandalosas, e as metíamos aquí no pé. Entón, que íamos a bailar? Bueno, se nos querían bailar, llegábamos ali, bailas, e as que decían que sí, pois bailamos. Entón, empezábamos a apretar, non? Un pouco. Algunas se resistían moi ben, bueno, algunas se resistían casi todo. Eu cheguei ter unha musculatura descomunal. Agora se volveu a súa forma original. Bueno, entón ibas tirando, verdad? Ibas empuxando cara ao lado das espigas. Entón, cando conseguías o contacto, que se llevaba bastante tempo, a rapaza pegaba un espíritu atrás, ¿no? Y dice, Dios mío, ¿esto qué es? Entón se volvían a separar, pero que insistías, ahora atratabas de tirar para outro. E aí has esperado. Pois bailamos moito, como bailamos máis de unha vez con este outro vocalista das orquestras de rock. El camino de los sueños prometió su cambia. Sabe que la luz que puede mucha, pero nunca y se desgrana por la que te empecina. Una hora extraña que termina encarnando dar su amor. Sufre y se destroza tanto de una pequeña sin parador. Prefiere castigo por entrega, por un beso que lo niega y un amor que lo engañó. Vacío de amar y de llorar, tanta traición. Si yo tuviera un corazón, el corazón feliz, si yo pudiera como ayer, querer sin
era o Garrel ferrolano, era o gran Tomás Corado que nos acompaña esta noite. Bueno, perdona, Tomás ten problemas de mobilidade, tiña dificultades para trasladarse aquí, pero enterado desta reunión dixo que non se quería perder e fixo un gran esforzo e aquí o temos. Moitas gracias, Tomás. Para que ese caderno pudera ser unha realidade tangible como é hoxe, hai que agradecerlle moito a moitas persoas e moitas institucións. O Clube de Prensa e os autores do caderno queren agradecerlo á parlamentaria galega Natalia Barros, a quen entregamos su voz. Bueno, pois a verdad que é un honor para mí, non hai nada que agradecer, fíxeno con moito cariño por moitos motivos. Pero, bueno, primeiro, quixera dar unhas palabras ao presidente da Diputación, presidente do Clube de Prensa, membros do Clube de Prensa, autoridades presentes, señores e señoras. Eu quixera expresar o meu agradecemento ao Clube de Prensa por invitarme a este acto, o que, por suposto, que é un honor participar, pero fundamentalmente porque me dá a oportunidade de felicitarlos por esta iniciativa que claramente non podía partir de outro lugar que non fose Ferrol. Porque Ferrol é a música, como decía Torrente Ballester. É certo que no espírito ferrolano vive a tradición musical, quizás pola impronta das bandas de música militares e por outras influencias indianas como as habaneras ou de outros lugares máis cercanos. Nese intercambio cultural, sin duda, deron lugar en Ferrol a creación ou o surgimento de tradicións ou celebracións populares como son as pepitas, as que quero dar unha mención especial. As pepitas que desde 1903 a 8 de marzo enchen de música e de delicia as calles de Ferrol. As súas rondallas e coa súa alegría fan dese día unha data inesquecible. Eu quixo facer referencia a esta data porque vivín a experiencia de ser pepita un ano. E sentín claramente esa sensibilidade musical da que falabades que teñen os ferrolanos. Non somente seguidas, sino moitas veces, tanto con amigos ferrolanos, desde que estou en Ferrol, que fai máis de 15 anos, tive unha oportunidade, pois, sin máis, de salir a compartir un rato coa xente de Ferrol e compartir pois esa delicia, ese ánimo pola música, por cantar, por sacar unha guitarra e por facer de cada pequeno momento unha gran celebración. Está claro que en Ferrol calquer ano é o ano da música, pero este ano, con esta obra que hoxe se presenta, a música ferrolana terá ademais un recoñecemento especial. Un recoñecemento a través deste caderno de Ferrol Análisis que recolle un minucioso traballo de campo levado a cabo por o Clube de Prensa, que será un documento gráfico e histórico de xeracións musicais de tantas orquestas ferrolanas que aquí naceron a través dos tempos, a través de case perto dun século, como ben di o caderno Ferrol Análisis. Tamén, ademais de todo este estilo de vida que marcaron estas orquestas, a través das festas populares en múltiples anécdotas e historias como as que se recollen nesta obra, que sin duda repiten parte da historia de Ferrol e, por suposto, tamén de Galicia inteira, porque en cada esquina de Galicia, como ben sabemos, todos os veranos e incluso máis dos veranos hai unha festa. Unha vez máis, non quero alongarme, pero sí quero felicitarvos a miña máis sinxela enhoraboa, presidente de Prensa, a todo o equipo que fixo posible este 25 caderno de Ferrol Análisis. Enhoraboa tamén aos ferrolanos, que espero que a disfruten desta música que non son facelo cando se reúnen e se xuntan para facer eses ratos especiales que viven con esa música que sinten dunha forma tan notoria en Ferrol. Nada máis, moitas gracias.
parella de baile de aquí de Ferrolterra. Son Lara e David, e a pesar da súa juventude xa contan con altísimos premios e agardamos que sigan acabando máis e pronto vexamos en grandes escenarios. Bueno, continuarán con máis evolucións un pouco máis tarde, Lara e David, esta parella de baile. Pero agora creo que chegaba o momento de fechar as orquestras e pasar a falar dos grupos e dos conxuntos. Por certo, sei que está moi falei antes de distintas etapas da miña trayectoria musical, pero non acababa aí. Eu xa, mozo, fundei un grupo ali Maniños que se chamaba Los Tigres. Bueno, realmente chamábase Ditairos, porque daquela se acostumbraba moito a poñerte a todos nomes ingleses. Todos os grupos, incluso algúns cantantes máis ridos, non? Porque logo foi... Bueno, había muchísimos. Bueno, había tanto empeño en poñerte nombres de grupos, os nombres. En inglés, incluso eu, cando eu formei parte do coro de voces francas dos padres mercedarios. E un día chegou o director do coro e dixo que a partir dese día nos íbamos a chamar Collegium Harmonicum. E dixen, que pensaba? Pero por que en inglés? E dixen, non, esto es e nunca caera, que é verdad, que se parecera tanto a latín o inglés. Tiene un certo partido. Bueno, pues nos deste grupo, Vitalios. Bueno, vivemos unos éxitos tremendos. Bueno, fixemos unha xira interparroquial, pero, bueno, sí, por todas estas zonas. Pero, claro, eran momentos difíciles porque había grupos que estaban subvencionados y apoyados por las multinacionales de la música, los Beatles, los Rolling. Pero nos, a pesar de la modestia, llegamos a grabar un disco por la cara. Digo, un disco. Por la cara A, cantábamos una canción, por la cara B, queríamos discutir. Pero a pesar de todo eso, nos queríamos triunfar. Pero hubo algo que nos quitó esa idea. Nos falaron de un guitarrista de Badajoz, ao que lle chamaban os Cervantes da guitarra. Dixe, vamos a tratar. E foi chamada yo para falar con ele. E por que lle chamaban os Cervantes da guitarra? Porque era manco. E aí deixamos. Pero a mí me gustaría, me gustaría saber que diferencia hai, porque aquí ves o apartado, grupos e conxuntos. Que diferencia hai entre os grupos e os conxuntos? Bueno, non hai ninguna diferencia en esencia, é o mesmo, non? O que pasa é que a hora de situalos no caderno, foi unha idea de Juan Díaz, distingueu grupos e conxuntos polo artigo. Uns levan o artigo, por exemplo, os Capris, os Daltónicos, os Skaters, os Pares, e outros non levan o artigo. Por exemplo, Música 6, Huelgas, 5, Amanecer. E como eran uns cuantos co artigo, outros cuantos sin artigo, pois fixemos esa diferenciación, pero realmente, no fondo, pois o mismo, son grupos de formacións musicais, moitas delas na mesma época ou na evolución do tempo. Este capítulo no cuaderno vai introducido por José Luis Patiño, que está aquí entre nós, destacado columnista do Diario de Ferrol e antigo membro de J5 no que tocaba a guitarra. Ao que tamén lle pedimos un aplauso que se levante e nos informe. De seguido vou a pasar outra mostra, outra forma de grupos e conxuntos. Unha vez máis, os libres estén atentos tamén ao fondo musical. Cuando you're thinking
Ben, identificarían moitos ao grupo, os esfínteres, un grupo que pitou moi forte en determinados momentos, acompañando a Andrés do Barro, facendo unha película con ele tamén, que creo que é a noticia, e bueno, que aí está tamén con obra editada, obra gráfica editada, e que merece tamén un capítulo especial no caderno das orquestas de baile de Ferrolterra. E amigo Juan, vamos cos tríos. Tríos. Vamos falar aquí de tríos. Pero se non estábamos para falar deste caderno. Tríos. Imos, nun ambiente promiscuo. Por certo, eu tinha un amigo que lle encantan os tríos. O atopei o outro día e dixenlle: "Oye, por certo, ainda te siguen gustando os tríos?" E dixen: "Sí, pues, pois se vas correndo a casa ahora, ainda chegas a tempo de participar Pero esos son os tríos musicais. Estos eran os que me refería eu. Ainda que están moi ben. Aquí houve moitos tríos. Aquí houve moitos tríos. Tamén merecen un capítulo especial. Tamén levan un solo musical que seguro que lo identifican a primeira de cambio. Vamos con eles. Indudablemente eran os Zafiros, un trío que deu a volta ao mundo varias veces, un trío que empezou a primeira foto ao parecer con Federico Pérez Lago. Federico Pérez Lago foi iniciador dos Zafiros con Alberto Martín, logo os Zafiros emprenderon ruta equivocados aquí, e foi un trío que colleitou éxitos na televisión inglesa, porque puxeron a súa sede en Londres, e hasta pasaban por ser un trío sudamericano, onde ponían acento, e resulta que eran tres rapazolos de terror que cantaban, armonizaban como Sánchez, sobre todo unha voz primeira aí do Alberto Martín, que a mí, perdón, entusiasma. Ben, agora, non sei se quería saber algún apunte máis sobre os Zafiros, pero eu simplemente quería decir que con esta interpretación dos Zafiros camiñamos a cara ao peche deste acto en la que quedan cousas, pero agora creemos que é o momento de darlle voz a unha persoa que se implicou dunha forma decidida na produción de Farol Análisis, o presidente da Deputación Provincial de Coruña, Rodrigo Cabo. Moi boas tardes a todos, a Xan, o presidente de prensa, a Natalia, a Miguel Fernández, o gran diputado nesta obra tamén, a Semana, a Juan Díaz, José Antonio Montefar, a Juan Barro, lógicamente, tamén os dous bailarines que están por aí que nos levan dedicando toda a tarde. A verdade é que son moitos os que, por esta terra, os que lembran que unha actuación de os Capri na Masatiña,
ou vello asfalto nos anos 70 e 80 eran o máis parecido que tiñamos a presenciar en directo un concerto dos Rolling Stones ou dos Beatles, por aquí. O seu variado repertorio e a calidade dos seus músicos e cantantes convertían estas orquestras nun espectáculo único dentro e fora da nosa comarca. Era a súa época dourada. Ninguna verbena que presumira de estar entre as mellores de Galicia podía facelo se non tiña no seu programa de festas unha orquestra de Ferrolterra. A súa presencia era un selo de calidade, a certificación definitiva de que a diversión estaba máis que asegurada nesa festa. O estudo que recolle o caderno Ferrol Análisis reflexa ben as claras o que estaba a ocorrer. Este número ten, como todos os anteriores presentados polo Club de Prensa Ferrol, un gran valor sociolóxico e histórico para a nosa comarca. Pero, ademais, orquestas de baile de Ferrolterra ten tamén un valor sentimental moi especial. Estou seguro de que estas agrupacións puxeron banda sonora a moitos dos veráns dos que hoxe estamos aquí. O caderno que hoxe presentamos é unha viaxe pola evolución da música da nosa terra. Historias que teñen moito de persoal e que están recollidas por Germán Castro e Juan Díaz, o rigor e agarimo que se dúbida merecen. A través das súas fotografías e dos seus textos entendemos que a nosa cultura popular non sería o mesmo sen a música e a alegría que contaxian as súas actuacións. Galicia é unha terra namorada das orquestas e esta comarca é o mellor lugar para comprender a paixón coa que se vive a súa música. Unha paixón que levou a convertir estas agrupacións nunha tradición que se mantivo no tempo e que chegou máis alá das nosas fronteiras, levando por toda a xeografía española a bandeira de Ferrol sempre ligada coa boa música. Hoxe en día, os Claves, Paramá, Montes, Marca, Sientenova, Trébol ou o Grupo Chasco, os responsables de FOD, son nas nosas verbenas e demostrar que foron capaces de adaptarse tamén aos novos tempos. E para comprobalo só hai que ir ás festas do próximo verán de calquera concello de Ferrolterra e ver como as verbenas están cheas de mozos e mozas que van a ver orquestas e que tal vez teñan o seu propio caderno dentro duns anos. Dende a Diputación da Coruña estamos moi satisfeitos de colaborar cun traballo que supón, ademais dun homenaxe a todas aquelas persoas que formaron parte destas orquestas, unha maneira de proteger a nosa memoria e o noso patrimonio e de darles o lugar que merecen, sen dúbida. Quero aproveitar a oportunidade de estar aquí hoxe para darles as gracias aos autores deste estudio e para animar a todos os integrantes das orquestas a seguir coa súa vocación. Non esquezades que, como di Germán Castro, ao comenzar o texto, e que a bufere certo, sobre todo para aqueles que nacimos en torno ao mes de abril ou maio, que todos somos fillos ou netos dun primeiro baile. Nada máis, moitas gracias. Este caderno de Ferrol Análisis estaría incompleto se non evocáramos aquel mítico programa de Radio Ferrol, Camino de la Fama, que aglutinou excelentes talentos musicais. Sin ir máis longe, por non señalar, eu mesmo. Sí. Eu, porque eu tenho unha parte da historia musical, pero tamén estive inmerso en Camino da Fama, Ruta de Estrellas, bueno, había distintos grupos. Pero o noso era Camino de la Fama. Eu participei ali o dúo Juventud, que formaba un compañeiro do Tirso, compañeiro de clase. E mira, si tiñamos talento, mirade si tiñamos talento, que por a radio non se sabía moi ben si era o técnico dúo dinámico que cantaba ou éramos nós, por ben que imitábamos. E logo tamén estiven co dúo Remolacha, un dúo humorístico que fixe maníos con outro compañeiro, que logo se foi a Marina Mercante, así pasou o que pasou co Prestige. E a verdade é que a xente se tiraba por esa da risa. Bueno, estou parecendo xa Mourinho, o que presume. Pero eu non sei se aquel xurado de Camino de la Fama, si non estaba comprado, era porque non me asustaba o precio. Pero a nós nos tumbaban sempre. Estou dando conta que sigo imitando o Mourinho por lo que me queixo. Bueno,
Pois nós, a pesar do talento, non pasamos de semifinales de Camilo de la Fama. Eu que Mourinho co Real Madrid na Copa do Mundo. Bueno, que me perdoen os madridistas, pero es que eu son de Barça. Son de Barça porque me gusta o fútbol. Bueno, decía que aquel concurso era o noso especial Principios. Hoxe vexo, incluso aquí no Padre de Butacas, a xente que participou tamén en aquel concurso, Caruso, que vivimos con 5 nativos de pouco, incluso o meu compadre, que tivo un trío, pero musical, creo que era el trío Magdalena, moi original porque vivía na calle Magdalena. Pero bueno, o meu dúo tamén era juventud porque daquela eran aqueles. Bueno, decía que este concurso, que era o especial Truquitos, estaba presentado por un home co que demostrou a súa amizade, o mítico Don Benito Vázquez, e dirixido musicalmente polo inesquecible Mestre Manuel. Esta sección de Camino de la Fama, que xunto cunha mostra de cartelería da época, fecha esta publicación e introducida no caderno polo tamén popular e ben querido amigo Teodosio Ramírez, máis coñecido como Panchete, ao que pido un aplauso porque tamén está toda a bueno, pues é mellor escoitar a un dos principais triunfadores daquela época de Camino de la Fama. La Gabriela era una hembra de postín y de florido, era reina en toda la fiesta que paraba el señorío, los arcillos de corales y una bata almidonada, en sus ojos dos puñales, en sus labios un cantar y un baño muy rico, que bien la quería al verla tan guapa, así le decía. Ay, la Gabriela mía, si me entero yo algún día que tú a mí no me cabelas, ¿pa' qué quiero yo la vida? Si me faltan las tinieblas de mi ser. Ese era, porque está aquí, Pepe Romero. Bueno, pues estamos ya a piques de rematar y quiero también agradecer a la colaboración literaria que figura en este caderno de Vicente Araguas, Ciro López e Xurxo Souto, xunto cos xa mencionados Teodosio Ramírez e José Luis Patino. Sí, bueno, matamos. Xa me cheito os agradecementos. Bueno, pois lembrades que este caderno os poderán adquirir mañá ou pasado. Eu non levo a logística deste tema, pero nas bibliotecas habituais de Ferrol, de Ferrolterra, onde atopan sempre para os análisis, a revista e o canal. Pois iso, a partir de mañá ou pasado. E tamén añadir que este acto estáse grabando en vídeo e as persoas que queiran facerse con ese vídeo pois dirixiránse a Iris Producións, que é quen está colaborando con nos e está grabando este vídeo. Tenen que pagar unha cosa moi pequena por dereitos de imaxe. Bueno, contratos somos contratos. Bueno,
pois, isto que acabamos de falar agora, como anunciando o final, pois significa que rematamos. E o que sí que quería decir é que non podemos deixar o telón porque non o temos. Pero si podemos apagar a luz coa orquesta Treo. Señoritas, caballeros, ha sido nuestro deseo el de que hayan pasado ustedes un rato agradable. Si así ha sido, nos iremos complacidos y hasta siempre, amigos. A todos les deseamos un feliz descanso y muy buenas noches a todos. Orquestas se despedían da xente da festa, los que máis se deixaban querer ali seguir bailando aí por lá. Simplemente, ainda que xa lle brindaron convido están os autores deste caderno, que aquí no hall do teatro non se pode adquirir, pero, como xa les dixen, nas bibliotecas e estabelecementos do ramo, que é o que significa. E a parella de baile, para que pido tamén un aplauso moi especial. Muy bien.